Sabías que ao nacer temos moitos máis osos que cando somos adultos? Arredor dun 100 deles están separados para facilitar a saída do bebé no parto. Logo vanse fusionando con outros para dar soporte ao corpo e protexer os órganos. Pois as células teñen tamén un esqueleto, o citoesqueleto, que lles dá forma e permite o seu movemento, a súa división para crecer e o transporte das sustancias que as alimentan. O desenvolvemento do citoesqueleto marcou a evolución dos organismos máis primitivos cara a outros máis complexos. Isto ocorreu porque, grazas a él, as células puideron facerse máis fortes e adaptarse aos cambios da contorna. No Centro Singular de Investigación en Química Biolóxica e Materiais Moleculares da Universidade de Santiago están a deseñar un citoesqueleto artificial con materiais sintéticos. O obxectivo é nada menos que poder estudar os procesos que fan posible a vida. A pesar dos grandes avances da química, a bioloxía e a física, resulta todavía complexo entender e simular a maquinaria das células. O obxectivo do noso proxecto é, coa síntese das moléculas adecuadas, crear un citoesqueleto sinxelo que nos permita entender o funcionamento das células. O proxecto conta co apoio do programa Human Frontiers, que impulsa a colaboración entre centros de investigación de diferentes países para abordar problemas biolóxicos considerados complexos. O CICUS encárgase da fabricación das fibras que forman o citoesqueleto. O equipo da Universidade de California corresponde á membrana. E na Universidade Xaponesa de Osaka ocúpanse das proteínas reguladoras da organización celular. A partir da creación dos componentes básicos podemos reproducir o comportamento dunha célula. O feito de ser varios grupos permítenos repartir os procesos e alcanzar obxectivos moito máis ambiciosos que un só grupo. Coa información obtida, aspírase a elaborar máquinas celulares que permitan desenvolver unha nova xeración de nanorobots, elaborar tecidos sintéticos ou tratar enfermidades. Esta área, relacionada tamén con outros campos da biomedicina como a terapia xénica, recibiu o apoio do prestixioso programa Starting Grants do Consello Europeo de Investigación para Javier Montenegro.